estaremos en Milán, na festa do Mesillón e tamén nos repasaremos algunha das súas obedecencias. Por Dios, ¿dónde estabas? Pues aquí Llevo un rato buscándote. Pues aquí repasando que estamos a piques de empezar. Que te pasa? Non sabe lo que acabo de recibir. O qué? É que non dou crédito, Rocío, non dou crédito. Pero que de isto? Renato Isto? e Joselito. Lea que aí. de Renato Lea aí. Joselito? Eu quedo avariado. Como? Eu xa che digo. Pero isto ten que ser unha broma, Ti Pili. crees que é unha broma? Se eses dous non lle dá a cabeza pa máis. Non lle dá a cabeza. Bueno, Pili, que temos que... Non sei, bueno, Pili, que temos que empezar. Logo vemos que facemos con isto. Non sei, non pode ser verdad. Eu que sei, Pili. Talento na rúa e tamén no plató. Agora, o momento decisivo está a piques de chegar. Final da cuarta tempada de Xuntos Quero Ser Artista. Comezou A conta atrás. E que nos falta aquí, que non sei onde está, porque esta vez, a excusa, non, Renato e Joselito non apareceron por aquí. Pili, onde andas metida, corazón? Se estabas comigo fai un par de minutiños aí. Rocío, ¿dónde vou a estar? A min cheirábame, arrecendíame, millor dito, de maravilla. Sabía que había aquí un cociñeiro, esto aquí, con Guillermo Pérez esta tarde, un magnífico cociñeiro que nos vas a preparar hoxe, Guillermo. Hoxe vou facer ameixas e mexilóns. A veces se me sillón, tiramos la casa pola ventana. Así, a lo loco. Mira, estamos en bon momento para as almexas e os mesillóns. Genial, mira que grandes, como están moi gordiños. É moi boa época. Mira, isto prepárase nun plis-plas, non? Moi rápido. Cociña humilde, en ameixas salsa verde. Vanos a facer almexas en salsa verde? Mexilóns nun escabeche cítrico. Ai, que rico! Pois podes ir empezando cando queiras, Rocío, vos seguide, porque vos ibo picando algo mentre el preparando. Que vos parece? Ti sí que sabes, Pili, non me extraña que te foras aí correndo con Guillermo, claro, te tiñan aí de preto. Ai, estou deseando xa poñerme xa con Guillermo e a preparar todo o que tiña. Además, paso moita fame esta temporada, Rocío. De verdad. Ti que sabes, Ten moito gasto, claro, con tanta actuación, Claro, tanta... pero Tes chico, moito gasto de ahora enerxía. gasto de enerxía, Ten moito ¿no? gasto de Ahora que enerxía. eu acabo non hai nada aberto. A propósito, teño que mandar un bico para todo o Ramil que estuve onte ali, que nos ven todos os sábados xuntos. O sea que un bico enorme, Ramil. Pois un biquiño para todos eles, claro que sí. Bueno, eu sei que falamos de comida, falando así de todo un pouco, quero preguntarvos. Agora nestas datas que este non un tema baladí, porque fai moito calor, están aí as intoxicacións alimentarias, tal, vos, cando facedes a compra, tedes que meter na neveira, sodes así, xente ordenada, que pensa onde coloca as cousas, ou metedes aí onde cadra? Eu solo coloco nos seus sitios huevos e os yogures. No resto... Cal é o seu sitio, Cal é o seu Pili? sitio? Claro. Cal é o seu sitio? Pois os hueviños colocos na porta, ca súa huevera, e os yogures no último, na última parte de arriba da neveira. Ese é o que fago eu. E o mira, resto, pois, como lle Piliña. cadre. Pois moi ben. As verduras teñen o seu caixón tamén. Sí, ¿no? bueno, Eso, tamén. eso para min é o máis importante. Entón, Pili Rocío, por favor, mirade o que temos aí preparado esperando por nós. Madre venga. mía, así me gusta, Padín. Pues Vente, venga, vente, ala. Pili, Toda que nos vas a Vamos allá. ensinar. Pois mira, vamos a ensinar como facer unha boa colocación dos alimentos na neveira. Trouxemos así un pouquiño Bueno, de todo. fixeche la compra do mes, filla. Bueno, Esto a ver. logo Xa igual sabes que aquí hai moita igual xente. collo algunha cousiña para Pois casa. sí, pois sí. Sí. Aproveitando. Tes Bueno, razón. Ro, a primeira pregunta, porque na rúa aí había bastantes dúbidas sobre isto. A que temperatura temos que ter a neveira? Porque non sei se a vostedes lles pasa, pero é sempre como na miña casa é a discusión. Se está Sempre. moi fría, se está, non sei se a vos Na vos rúa pasa. dicíanos menos 8 grados. Diso nada. No, A no, nevera no, no. Eso moi ten que estar frío, non? a 4 grados e o congelador a menos 18 aproximadamente. Ai, pois eu teño a 8, ves? Tela 8? Pois a 4. Pois eso Tires está, daqui, deixa a claro. roda tal cual aparece, non? Sí, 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 queda bonito 8 aí. Ah, o sea que A a catro. menos 4. A 4, no, a 4 grados. positivos. Vale. A 4 positivos. E logo, outra cuestión que tamén hai na rúa xeraba aí un pouco de desconcerto. A limpeza da neveira, Roci. Cantas veces Fundamental. hai que limpiala? A leveira hai que limpala mínimo unha vez ao mes, pero a fondo, tendo en conta todo, baldas, gomas, todo o que ten a neveira. Claro, e
intentar non utilizar ni lexivia ni ningún destos produtos que poden ter un pouco de problema, Pero a porque mí claro, eso, estamos a falando ver, de alimentos. sede sinceros, ti limpas a neveira unha vez ao mes? Eu non, No, tampouco. Bueno, É pero que tens unha que vez ao enchufarlo mes é unha Ai, cousiña sí, un pouco... teño que me faga así, por eso tardo máis. Pero logo, Rosy, que non se pode empregar calquera cousa para limpiala. No. A ver, nós temos aquí un truco perfecto, que é por cada 2 litros de auga botarlle 100 mililitros de vinagre, que sabedes que é un desinfectante natural perfecto. É un pouquiño de bicarbonato, 2 culleres. Vale. Mesturamos todo iso e iso xa é un desinfectante perfecto para poder limpar a conciencia a nosa nevera unha vez ao mes como mínimo. É sen lexivia, non? Se entendín ben. Vale, perfecto. Bueno, e de todo o bodegón aquí de cousiñas que nos trouxeches, que che parece, Rocío, se vas ordenando a neveira Vale. e nos na casa tomamos nota todos do que hai que facer. Exacto. Xa vedes que aquí temos unha compra dos produtos que nos poden causar un pouquiño máis de problema á hora de gardalos. Claro, empezábamos polos ovos, non? Que me dicían, sí, na porta. Vamos a ver, señoras e señores, abramos a porta da nevera. A porta da nevera vos credes que é un sitio seguro para guardar os ovos? Non. Por qué? Porque sufre moitos cambios de temperatura. Claro, na porta está seguido. Abre, pecha. Cantas veces abrides vos a porta da nevera? Pero non vos nevera? pasa que na vosa neveira, na miña polo menos, está aí o copa deixar os ovos. Está O sea, buena. fano fatal, entón, xa, non? Os Puramente fabricantes. decorativo. Fíxate. Esta Claro, xa non bota. pois mal, non? Claro que eso despista. Despista, así que Vale. son dos ovos da neveira, na porta da neveira, nada. Vale. Como Pois sufren? vamos colocando, non, Exacto. Rocío, veña. Como sufre moito cambio de temperatura, que podemos guardar na porta? Pois, por exemplo, os zumos, os refrescos, a a mermelada. mermelada tamén. Isto podemos guardar por aquí pola porta. Claro, a auga tamén, porque algo que, bueno, son produtos que se levan pois algún cambio de temperatura tampouco lles vai a afectar. Claro, ¿Sí? vale. Perfecto. Así Logo. que na porta os líquidos, ok. Eso por aí témolo. Alimentos que non sufran E cos o cambios leite de tamén temperatura. se pode poñer aí. Sí, o leite sí, Eu peleño. poño o leite aí. Vale, falando do leite, a ver, que Pili falábanos do leite. A ver. Onde vamos a colocar o leite? A ver onde o vas poñer ti, Rocío. ¿Qué pasa? Se me está pitando aquí, cerra a porta, Rocío. Xa cerra a porta, tate tranquila, nevera, non te poñas nervioso. Te vas a poñer nervioso. Bueno, Cuidado que se nos cae. Esto algo. pode quedar Ves, así tumbado, é que vale? eso pasa a mí tamén na casa cando deixo as botellas na porta. Xa. hai que poñer máis. Porque hai que poñer máis de unha. Xa, Exacto. Non hai que ser amarrada, Rocío, hai que poñer 2 ou 3 botellas. A ver, que vos despistades, alumnos. A ver, Rocío, sí, O leite. perdón. Temos na banda superior e as do medio son as bandas que teñen a temperatura máis constante. Como temos aquí o frigorífico abaixo, o conxelador abaixo e a nevera arriba, a balda que está menos fría é a superior. Por tanto, o leite na superior. Por Mira, arriba, o que Piliña. decías ti antes, non? O dos lácteos arriba, non? Eu sí, eu meto, Pili sí. atinada, moi ben. Entón, ovos co leite arriba tamén. E yogures onde irán, Rocío? Eu arriba. Pois como Pili de dixo arriba. claro, porque o dixo Pili, senón. Bueno, é a verdade que tamén os deixo na balda de arriba, pero Sí? non o facía consciente, a verdade. Pois atinades. Vale, Van na banda menos de mal, arriba. ben, Pero vamos a ver, bueno. aplauso aquí, por Bravo, favor. bravo, Hombre, bravo. claro que sí. Na de arriba, xa vedes. Aí Vale, está. Bien. a carne e o pescado, claro, cando vimos do súper e non conxelamos, isto que se debe facer, Ro? Claro, estes son os alimentos crus. Pescado cru, Sí. carne cru. Que facemos con estes alimentos que están crus? Si dixemos que a banda de arriba, como temos o conxelador abaixo, é a Sí. menos fría, isto debe ir para a banda máis fría. É dicir, aquí, na última banda, abaixo. Da baixo. Vale, eu poño no medio, ves? Ves? Xa aí, Pois casi xa- tamén. Na última banda, nada Vale. máis abaixo. Ah, Vale. pero porque neste caso temos o conxelador Exacto, porque temos o abaixo. conxelador debaixo. Se Vale. tivésemos algo que desconxelar, o mítico, unha merluza que mercamos, a conxelamos e logo comemos, tamén iría nesta última banda, nada Vale. abaixo. Ah, perfecto. O queixo, os embutidos? Os embutidos. Os embutidos tamén, na do medio, porque é a banda que ten a temperatura constante, igual que arriba temos temperatura constante, pois os embutidos van á Ben, banda do medio. Aí vamos ben. Bueno, Hasta aí vamos ben. Pois sí, aprendemos a bastantes cousiñas. Claro, Hasta aí e a témolo. froita, verdura... Pois a froita e verdura, aquí sí que os conxeladores e as neveiras, pois sí que nos dan unha pista, que é esta banda que temos aquí, que normalmente xa leva unhas fotiños por aí por abaixo. Sí. Un caixón. Neste caixón que leva aquí abaixo. Vale, aquí guardaríamos froitas e verduras. Claro, Podémolas meter aí. pero, Ro, cal é a explicación de que as neveiras teñan un caixón precisamente para guardar estas cousas? Pois, que pasa? Que se temos as froitas e as verduras dentro do caixón, como estamos aquí a guardar, Sí. están máis protexidiñas do frío e, ademais, están protexidas desa humidade constante. E non Por se- qué? Porque non- están guardadiñas no... E non se queiman tanto a estar expostas ao frío da neveira. Ai, non que nos apelmazan. Ajá. Esa humidade que queda aí Bueno, constante. pois está moi ben. Rocío, algún truquiño máis que debamos ter en conta? Sí.
ser ordenados, como dixemos por aí que éramos, Ben. e cando facemos a compra, pois intentar que os alimentos nos queden como nos quedaron ahora un pouco por aquí, vale? Separadiños para que poida o aire circular alrededor deles e non se creen bacterias, porque claro, nos pensamos que a neveira, como é fría, non crea bacterias, pero ollo, só as adormece. Entonces, Claro. vamos a deixar que circule o aire polo medio e logo importantísimo. Por exemplo, cando mercamos os yogures que teñen esa fecha de caducidade, temos que intentar que os que teñan a caducidade máis pronta Claro, Queden para- máis Estén a man. pa diante, claro. máis a man, porque claro, se non chegamos cos outros yogures, poñémolos diante e os que van a caducar, pois quedanos atrás e os novos pa diante. Esquecémonos. Claro, pero de non apretuxar as cousas é verdade, porque ás veces non, pois sobre todo nas casas onde hai moita Claro, xente, sí. non téndese a meter toda a presión aí, non? Sí, pero claro, se o vamos colocando máis ou menos de forma, empregando ben as baldas, tal cual non o traen as neveiras, vale? Para que os alimentos queden colocadiños. E logo respetemos un pouco ese orde de arriba o que non, o sea, os lácteos, no medio embutidos e abaixo carnes e pescados crus e o que teñamos que desconxelar, eu creo que nos pode axudar a pois cuidar un poquinho máis. Orientarnos. Estaría ben que os fabricantes deixaran de pôr a huevera na porta, porque eso é que me dá que induce a bueno, erro, pues mira, non? eu teños na porta, pero bueno, xa os pondré arriba, Rocío. Vamos a facer dende aquí un chamamento para que, por favor, igual que Efectivamente. fixeron con esta neveira, non lle poñades Claro. esas hueveras a boca. Elegía tampouco para limpiar. Que non nos confundan. Pois, Rocío, moitísimas grazas por todos estos tips. Que digo vos unha cousa, poderíamos guardar aí na neveira, por exemplo, un tupper de polvo, que tamén temos festa este fin de semana. Ai, no Carballiño, Rocío. Efectivamente. ai. Que tarde levamos, Pili, ademais, bueno, Maravillosa. o que che ensinou antes Guillermo tiña unha pinta estupenda, Ai, non? maravilloso, maravilloso. Vai Eh, preparar unhas ameixas en salsa verde e os mexillóns con salsa de cítricos. Eso ten que estar de película. Bueno. Incluso a froita fresca entraba ben agora, Ai, sí. Non fai falta cousas en salsa. Unha sandía, meloniña cortada. Uy, un momento, rapaces. Ay, no me puedo creer. ¿Qué pasa, compañeros? A ver, que me están chamando de dirección, Pili. Ala. Uf. Madre mía, estáme dicindo os compañeiros, bueno, lembro que ao principio do programa Pili facíasme entrega deste sobre con noticias, bueno, que xa podo contar, non, compañeiros? Xa podo contar, vale. Bueno, pois resulta que o que contiña este sobre é unha carta dun secuestrador que di que ten a Renato, o pai de Joselito, secuestrado, retido. E se vos estou entendendo ben, compañeiros, resulta que este secuestrador quere algo a cambio da súa liberación, non? Estou vos entendendo ben. Claro, o que temos que calibrar agora, 5 ou 6 minutos da tarde, compañeiros, e se imos a entrar no xogo deste secuestrador, claro, porque, en fin, teremos que ver se eso que nos pide pois está nas nosas mans ou non. Temos algunha pista, compañeiros, de que pode querer esta persoa? A ver, que me estades dicindo, compañeiros? Que se pode achegar Pili aí A con ver, vos? espera, deixa mira ver que é, muller. Pero que tendes aí, compañeiras? A que nos chegou un novo sobre. O sea, que temos un segundo mensaxe de este secuestrador de Renato que vai aí a nosa Pili a abrir. Ai, Dios mío. Non, a mí estas me pon mar corto, pero a ver, Renato e Joselito son repugnantes, sí, pero xa lle collemos cariño. A ver, é que eu poñome na pel de Joselito agora mesmo. A ver, un secuestro é un delito. Home, co seu pai Ron. secuestrado, que, Pili, que hai aí? Aquí hai unha cinta de vídeo. Eu non sei si será unha proba de vida ou algunha barbaridade destes dous. Non o sei. Unha É que cinta xa non de sei. vídeo. Unha cinta de vídeo. Home, pois te pinta nas películas isto sempre é unha proba de vida, Pili. Non sei. A ver, pero entendo equipo que o mellor é velo, non? Que hai aí, non? Cotexar as imaxes e ver se son emitibles, porque a ver, 5 8 da tarde estamos en horario infantil. Vai na levar María, Rocío. Vai na levar Perfecto. María a dirección a ver que hai dentro da Perfecto, da aí cinta. a esos visionadores que temos, entendo que será unha mensaxe do secuestrador e a ver que quere, en fin, que chega a bo termo, porque a verdade é que esta mensaxe sobre Renato
é inquietante. É que non gañamos para disgustos neste programa. Dende logo que non, O Bueno. secuestrador é un pouco repugnante. Hai que ser repugnante para facer hoxe en día un vídeo. O sea, Sí, home, unha metiendo cinta de Non vídeo. será da bella escola, Hai que ser non repugnante. sei, non sei. Pili, vente para acá porque xa temos a Guillermo aquí, pero que pido un forte aplauso, por favor. Guillermo Pérez, que ten que estar alucinando, pero que Pili, estas cousas poden ser moi normais neste programa, No, verdade? sí, bueno. o Que tal, non ocurra Guillermo? aquí- Moi boas tardes, como Moi ben. estás? Guillermo, que é todo un especialista en cociñar produtos do mar, dixérome, Guillermo. Bueno, a lima peixe, con ese nombre tan extraño, facemos cousa do mar. Qué rico. Bueno, que ben cheira por aquí. Que nos vas a preparar? Que algo xa lle adiantabas antes a Pili. Din que vamos a festas do Mexillón, a festas da Ameixa, pois iso é o que vamos a facer. Vamos a facer Perfecto. unhas almexas. Vamos a facer unhas ameixas, eu por aquí teño unha ceboliña picada, unha folla de loureiro, 2 alliños. Isto poñome un poquinho de aceite de oliva. Ai, Ajá. perfecto, comezamos Bueno, polas ameixas. Eu poño abono. Bueno, eu teño unha dúbida, Pili, que non sei se a che pasa tamén cando mercas ameixas. O primeiro de todo, algún truquiño así para limpalas ben e iso? Eu non suelo facelo porque como xa veñen depuradas, pois quitaslle o sabor, é o que penso. Así non Porque fai si me falta pro- na casa. Hai que lavalas, bueno, mira isto que vivas están, Sí. porque están super vivas. Hai que lavalas por si teñen algunha areiña Areiña. pola cuncha, pero o que é o que di Pili, habitualmente veñen ben depuradiñas e non teñen problema ningún. Mira unha cousa, Guillermo, e ti para facer unha boas almexas en salsa verde como nos vas a facer hoxe, que clase de amexas utilizas? Babosa, fina, japónica? Eu, dende sempre, uso babosa. Faz como a mí logo. É a que máis me gusta, é a máis blandiña, si están tan guapas como estas, que están super Esas son gordiñas, hermosas, son moi hermosas, mira de camexas maravillosas. Sí, moi xeñais. Amexa babosa. Estas son de carril, da igual donde veñan, pero bueno, estas son de carril. Esta é unha babosa, Que pintaza, Sí, moi ben. As ameixas de carril que os están aí celebrando a súa festa, sabemos Ai, antes que que rico, con por Dios. ambientazo. Bueno, e agora estás facendo, entendo que o... Sí, pero aquí como isto é televisión, temos isto avanzado. Eso pochase todo. Pónselle un pouco de viño blanco, Sí. Ah, reduciríase e pois trituraríamolo. Conseguiríamos isto. Ajá. buah, Vale, isto aquí é super rápido. que rico. Buah, que ben cheira. E agora bótalle as almexas. Temos as ameixas, Sí. poñemos as ameixiñas. Esta salsa, por si alguén se perdeu na elaboración, estaría composta entón, Guillermo, de allo, non vexo por aquí. Allo, cebola, laureiro. E laureiro. Ah, pois Aceite e Aceite. viño blanco. E nada máis. Pois moi sinxela. Abrímolas, Sí, mira aí, perfecto, pilla así na Que casa. pintaza. Solamente teñen que abrir ahora as amexas. van a abrir moi rápido. Sí. Eu espero. Ai, que ben cheira, non é así, Sí. Pois sí. Que gusto, Isto, Un placer. a mí, é unha receita, home, claro, nas túas mans quedará infinitamente mellor, pero entendo que é bastante accesible para os que somos un pouco así profanos na cociña, non? Ou, non? Home, a min, cando facemos cousas distas, non sabemos nada modificar a tradición, sabemos facelo como se fai nas casas, como se fantía antigamente. Ves que non traemos nada extraño, máis a de cebola, allo e laureiro, un poquinho de viño branco, agora soltarán a súa auga, vemos que xa algunhas van abrindo. Sí. Nada máis, non hai trampa. Non fai falta disfrazala máis. Non hai trampa nin Pa cartón. que? É unha dúbida, que isto igual é un mito. As ameixas que non se abren non se poden comer ou dá igual? O sea, que As que non se abren o dicía normal, que estaban o malas. normal é que estén mortas, é bo non as comer. Todo marisco que non se abra, o que estea roto hai que descartalo. Claro, a mellor tamén pode estar cheo de area. Habitualmente esas suelen estar cheas de area. Eu, por familia, somos de Rianxo, íbamos a collelas cando era pequeno ali a Tarajoña, a Playa da Torre, e as que non abrían tiñan unha terra moi negra. Claro, eso suelen ser, sí. Esta, Moi, sen moi embargo, negra. teñen unha pinta estupenda. Bueno, isto sería Sí, estánse o resistindo primeiro agora para prato. abrir. E o segundo temos aquí uns mexillóns que lle dicías a Pili que nos lo ibas a facer en falsos Cítrico, con algo de cítrico, non? Sí, Algo vamos a de facer cítrico. un escabeche normal, con allo, con pimento. Cebola, No, cebola non No. vamos a poñer. Anda. Anda. No, non vamos a poñer cebola.
hecho que estas non van querer abrir agora. Non, bueno, pero Abre, non así abre. están. Ahora probamos. Pili, vamos con pero- Sí, Guillermo. home, que deixamos as almejas aí sin Que probar, por la Virgen do Carmen. deixamos aquí o lumas cousiñas. Deixamos aí a Guillermo. E non pode ser. Bueno, antes da publicidade, que Guillermo nos preparou unhas ameixas aquí que nos puxemos, bueno, na publicidade Mira, faltaballe isto todo só. equipo. Aí estaba co toque final. Ah, e iso que é, Guillermo? Isto é o mismo, algas, un poquinho de zumo de lima, perejil. Ai, moi ben, pero Lo hai que que facemos probalas é que para ver estén que tal está isto, máis meu fillo de cremosiñas. casi. Ai, Como sabe a nosa piliña, claro que sí. Que aproveche. Bueno, e agora Aproveite. lembro que tal está eso, Pili? Un poquinho cítrico, pero Ai, sabe esta non algas. chega a nada. Pero temos moitas. Ai, que rica, grande, por non, favor. de unha pinta isto impresionante, que rico. Ai, déxame lamberlle todo. Bueno, e mentres está aquí Guillermo xa comezando a preparar a segunda receita, isto sería o segundo prato, que son esos mexillóns. Lembramos, Guillermo, que como se chamaba a receita? Aquí dentro temos isto, aguacate, isto, pimentos, isto, vinagre, isto, zumo de limón, Ajá. neste caso de lima, pero da igual. Isto, aceite de oliva. Ajá, todo isto é o que estás E preparando faltame para facer unha isto. cousa, Pero que isto é moi importante, Sí. allo. Ajá, moi Iso, faltando a cebola solo, sería un escabeche. Pois iso triturámoslo e conseguimos isto. ben. Que boa pinta. Así. Claro, é que o mexillón, pregunto, é tamén este marisco como moi versátil, non? É dicir que admite un montón de combinacións, de receitas, A verdad, Guillermo. sí, ten un sabor a mar moi chulo. Nos en Mainzo, que é outro dos restaurantes que abrimos fai pouquiño, En San Roque, non? En Santiago. San Antonio. Ah, en casi. San Antonio. Sant Antonio. Eu, claro, fa falta curas, vamos É falar que un pouco de eso, a que rúa estou de- nombrando todos. A rúa de Santiago todas teñen nombres de santos, entón Todas, sí, sí. é así un pouquiño. Amén. Non, ademais a min encántame porque o mexillón é un produto moi accesible para todos os petos, non? É un marisco ao que podemos acceder facilmente. O que che dicía antes, Guillermo, que dicía Aitana, bueno, esa señora que lle gustaba un mexillón na paella, que é como un marisco dos máis económicos e moi versátil a hora de cociñalo, non? Mola moito porque ata agora é barato, a meixa creceu moito en precio, o berberecho tamén, sorprendentemente, e o mexillón aínda conserva un precio moi bo, e iso permítenos sean escabeches fríos, sean quente en mariñeira, sean empanadas, que facemos unhas empanadas xeniais, un chourizo afumado xenial. Ah, que rico. Sí que nos dan moito xogo. A hora de mercalos, Guillermo, que eu antes preguntaba tamén polas ameixas, algún consello a hora de limpialos, a hora de preparalos? O máis importante é que se tarde en sacar o que é o pelo, que lle chaman, non? Porque no momento en que lle sacas o pelo, mátalo. Se non se van a consumir, non lle sacar, gardalos o máis apretados posibles, Ah, e sí, sin sacarlle o pelo. Pues mira, qué aínda curioso, que todo o día os come sin pelo, hai sitios, hai casas nas que yo sacan despois de aberto. Bueno, para mí é un pouco incómodo, despois Sí, se romper un a pouquiño. verdade é que é mellor facelo sacarlo antes. antes, aínda que sea algún pouco duro. Engorroso, pero claro. Pero Claro, limpalos ben. sí que o matas, entón se o vas a abrir, saca o pelo, pero se non vas a abrir xa, eso, o máis apretados posibles, na nevera, non ten problema. Bueno, e aquí fixéchenos unha presentación que é unha maravilla, non? Colocaches Bueno, o produto e logo puxeches É un pouquiño máis a cociña de Mainzo, agora é así, é un pouquiño, vou dicir, Mama Peixe é a nosa parte tradicional, donde facemos uns peixes enteiros xeniais, mariscos, produtos do mar. Mainzo facemos un pouquiño cousas de todos lados, sí que o mellor cuidamos un pouquiño máis estética. Sigue sendo un restaurante galego no que, como ben ves aí encima, puxemos flor de allo, que é un dos ingredientes que leva o escabeche, un elemento un pouco, vou dicir, estrano, pero que nos está gustando moito en crudo, que é o pimento de Padrón. Ah, que bueno. Mira, aquí falamos do pimento de Herbón, verdad? Pois é Pili. xenial, probade a semente, non é moi agradable, pero se saca a semente e se pica, funciona. Por certo, Muy ben. Guillermo, este ano hai abundancia de mexillón? Porque hai algúns anos Este ano sí. hai abundancia. Hai anos, por exemplo, recordo o ano pasado que estaba un poquinho flaco. Este ano está moi ben. Que ben, que ben. Mira, Pues non me extraña que a xente este encantada cada vez que nos visita, verdade, Pili? Porque Por vaya suposto. planazos que se poden facer e comer. Bueno, estou preparada, Guillermo, se me deixas para A ver, probar hombre, esta Rocío. delicatessen. Pili, fago os honores Sí, agora. fai os honores porque eu xa probei as almejas, Claro, estaban ti probaches a espectaculares. meixa, perdón que vou coller aquí co dedo, A pero ver.
Que? Rico, cítrico, moi cítrico. Moi fresquiño po verán, Moi non, fresquiño Guillermo? po verán. Espectacular. Un qué platillo rico. moi de verán. Claro. Bueno, esto está... Bueno, riquísimo, ¿eh? Dillo a bateeiro que os coidou. Riquísimo, además. No, tío, que o O que elaboraches. dis ti, no, No. está moi boa esta salsa que lle dá un toqueciño, como ti dicías, cítrico, Moi fresquiño. cítrico, moi fresquiño, Moi gusta rico. moito. Pois Moi de sabiron temporada. dúas novas ideas que nos trouxo Guillermo, moitas grazas. Así, Grazas pois, a vos. para cociñar en verán, cos produtos que temos pois fácil de acceso para todos, o mesillón, as ameixas, en fin. Bueno, 5:35 minutos da tarde, pregunto vos aos dous, aínda que Pilis antes, algo adiantaches, porque os estamos falando aquí en Xuntos de profesións en perigo de extinción. Dicíamos ya antes a xente, Guillermo, que tratase de adiviñar entre carpinteiros, modistas, peixeiras, curas. Ti cal crees que pode ser ese oficio do que hoxe falamos e no que falta xente? Monxas. Monxas! Eu penso que sí, nós temos dous conventos cerca e cando vexo pasar algunha digo, en que momento da túa vida se che ocurre ser monxa? Bueno, hai xente que ten É raro. vocación. Hai xente Pero- para todo, hai pero é xente para raro. todo, hai xente para Pero, todo. Guillermo, non estiveches lonxe porque da profesión da que os imos a falar, que estamos preocupados porque falta xente, son os curas. Os curas, correcto. Faltaban curas, como ti ben dicías antes, Pili. Eu aquí, Pili, quedei estresada despois de ver aí a xornada de Don Suso, que nos amosou. Voulle mandar un bico a Suso que é amigo meu. Sabes que ten un irmán gemelo que tamén é... Sí, ten un irmán gemelo que tamén é cura. Pero que me Sí, que pena que non houberan salido os dous. Un bico por dous. Non tiña nin idea. Bueno, Bueno, sí, son gemelos e son os dous curas. Bueno, Y bueno, publican pues, libros, sí, pues sí. mira, ven porque, bueno, que os dous sentiran a chamada, da fe da vocación. Hai que apuntarse ao Déixase seminario de xa, entender, veña. non Déixate de rollos, Manel, apúntate ao seminario. Bueno, unha Cheguei solución, tarde. unha solución, non sei se que vos parece se podería ser ou se está ocurrindo xa, que non o sei, por exemplo, que as monxas dean misa, non sei se eso está pasando. Acontece ademais nunha parroquia moi cercana á miña, na que, bueno, hai unha monxa que oficia a misa, que pasa que non dá o que é a Eucaristía, non dá a comunión. Ah, pois no meu pueblo hai un axudante que axuda a repartilas. Sí. Claro, Bueno, pero non é non monxa. dar- pero Non é non monxa. dar o- Bueno, iso ten que salir do cura. No, pero a ver, o tema este de que non haxa cura, si está, por exemplo, a min o meu pai dimo que pasa, por exemplo, aí na aldea onde estamos, que, por exemplo, o Día de Todos los Santos non había un cura para oficiar a misa, tiveron que celebrala o día de antes, porque ese día non había un cura, non? Ou se te queres casar, Manel, e non tes cura. Bueno, para ese non fai día. falta cura para casarse, pero eu digo, eu me acordo cando foi o funeral do meu pai, non sei onde salieron tanto curas, non fai tantos anos. Había 7. Vaya puro metieron. que 7 dixeste? curas. Pero onde salieron? Fai Porque anos, sí, pero No, ahora no, o no, problema é 15 real. anos, 16 anos. No, porque si- 7 curas. si- Me cago na leche. Si metes menos xa non é o mismo. Claro, sabe, a misa é diferente. Totalmente. Sabes o que pasa? Que a maioría dos curas teñen unha edad xa considerable. Bueno, hai unha certa minoría de xente xoven, de curas xóvenes, que tamén lle dan un pouco de vidilla ás misas, porque claro, así anímase un pouquiño máis ir a xente á misa, porque claro, a veces está un señor moi maior, un señor cura moi maior, e a misa faise E logo que están pluriempeados, Pili? Están pluriempeados, porque o cura da miña parroquia de Meaño é cura, pero que máis é profe de religión, é dicir, ten que ir a dar a misa, pero tamén ten que ir a Non, dar non clase, para, é dicir, mirade aí a Don que non para. Suso, ese No, ten un o sea, irmán semelo está- tamén que non para, está- e que digo eu, Piliña, Dime, amor. que haberá que ver se a xente está atenta a casa no programa. Sí, porque ainda non demos o xamón, oxe. Efectivamente, un Ahí poquillo vamos, de xamón, ahí esto vamos, lle ahí gusta a vamos, todo ahí el mundo, vamos, ahí non vamos. veña, Piliña. Que en el oleaje le pierdo el sentido. No quiero ventas y agajes, cielos homenajes. A nosa potra Hola salvarse. chicos, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Con ganas de regalaros xamonciño. Bueno, pois xa Claro. sabedes, estean moi atentos porque vamos co xamón. Eu pregúntolles a vostedes que están nas súas casas, para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos. Eu que me teñen que contestar. Mirade que é super fácil. Vamos ca primeira chamada desta tarde. Saben vostedes que a chamada é o azar, a quen lle toque, tócalle, e solo nos teñen que contestar eso. Para que son os puntos? Para o xamón de xuntos. Cantos tonos son, Pili? 5 tonos. Un tono. Sí, Hola, boa tarde. sí, quen é? Sabría decirme para que son os puntos? Pero quen é? Con Son- quen queres falar?
Eu con usted mismo que está collendo o teléfono. Chamámoslle dun concurso da Televisión de Galicia. Sabría contestarme para que son os puntos? Que puntos? Eu os únicos puntos que teño son os do carná de conducir. Ai, como te chamas, bonita? María. María, son Pero, Pilipampín. quen é? Son Pilipampín e Sí. chamoche do programa de Xuntos. Ai, pero eu sempre o vexo. Pero hoxe que che pasou? Non estabas atenta ou pensaches que non te íbamos a chamar? Que vei dormir aquí unha amiguinha no sofá. Es que unha boa sesta sempre apetece, Pili. Pois canto sinto, meu amor. Ai, A ver pero se hai que sorte e feo. chamamos cho outro día, vale? Vale, pero chámame, vale. Vale, venga, quedas apuntada. Un Vale, bico Dios. bonita. Chao, Non amor. se pode quedar Chao, dormido chao. un, Dios mío, que perdedes un xamón, Ai, un xamón. Bueno, pois a Por primeira botar chamada Nada, podemos vamos. facer outra, chicos. Sí? Sí, home, sí, Venga. hai que dalo, hai que dalo, Eu porque creo que claro... Chámalla aí, Pili. Bueno, é normal. Hoxe é domingo, a xente Día Santo. fai comidas copiosas os domingos, hai que dormir un pouquiño, deitarse algo, Para normal. que son Pero- os puntos. Para o Para xamón de Xuntos. A ver, na segunda. Dous tonos. Hola. Hola, hola. No. Hola. Hai un grilo. Como va? Como? Ai, Bueno, Ai, Pero non es que estaba. puxeron un jalo. Asustouse. Bueno, pois, Xa, chicos, así? xa, que queredes que vos faga? Bueno, pues Non houbo suerte. A ver, dirección, podemos repetir a chamada? veña, que nos deixe. Venga, déxalo repartir, home, porque Unha máis. somos buenísimos nos. Vos Sugerido sabedes o ben que prestaría este xamón Ai, así, por Dios, unha ahora- noite de verán, nunha terraza. un pouquiño queixo tamén, Ai, co xamón. Unhas aceituniñas así Tamén acompañadas. entrando Queixo. fame e todo, mira, tío, que che dixo. Un pouco queixo de tetilla. A ver, Le informa de que Bueno, bueno, Ose non quere outra o que está a xamón, dormir, por está nada. saturado o teléfono hoxe, pois non quere ser. Pois xa se eso outro día, Pili. Oh, pois Que ha de vamos a ser facer? outro día. Para non nos preocupar que o levamos nós para a noite. Boa Home. falta non Igual fai. están todos na festa da Estamos Rixa, nos vai te quedando saber. desnutridos, hai que comer algo. A festa acaba con nós, Piliña. Bueno, intentaremoslo máis tarde a ver se podemos, vale? Claro que sí. Chicos, Veña. ¡mua! Chao, Pili. Salvaje que en el oleaje Qué grande a nosa Pili. Bueno, si uno non perde a esperanza daqui a que rematemos o programa, A igual ver facemos se nos dá tempo, outra si chamadiña. facemos máis chamadas. Claro que sí, estad aí atentos por si acaso. Los de punta aquí escoitando a esta muller, a Belén, que de seguido volverá a cantar, a encher de maxia, chear, verdad? Este plató. Por eso foi a primeira gañadora A primeira. de Xuntos Quero Ser Artista. A primeira gañadora, claro que sí, desa primeira tempada que temos aquí no corazón. Ai, padre mía. Que pasou? Estánme dicindo os compañeiros que xa podemos ver as imaxes. Voume levantar porque este momento é que teñome que levantar. A ver, señores, madre mía, é que non gañamos para sobresaltos. A ver, estánme dicindo os compañeiros que xa visionaron o vídeo que nos chegou dese secuestrador de Renato, do pai de Joselito, e que podemos emitir as imaxes, non, compañeiros? E que a cara do secuestrador vai nos soar, dime tamén, Pili. Bueno, vemos as imaxes, non? Bueno, pois vemos a ver 6 da tarde, a ver que está pasando con Renato. Compañeiros, a ver. Hola, compañeiros de Xuntos. Como podedes ver, teño secuestrado a Renato. A solución disto é moi sinxela. Joselito ten que actuar na final de Xuntos. Ten que actuar diante de Pilipampín. Senón, a Renato, ademais da voz, faltaránlle os cataplines. Falten os cataplines, Renato. Non quere, parece que non quere. Rocío, Mesa, Pepe de Lugo, escoitade, porque a solución está en que Joselito actúe na final. ¡Hala! ¡Aí vos queda a bolla! ¡Adiós! Pepe, que facemos?
Xa, eu teño a mesma cara, Pepe. Eu estou como a ti. Estou como a ti, que claro, que facemos con isto, Pili? É que, a ver, tomámonos en serio, porque, a ver, evidentemente o secuestrador resulta que é Joselito. No, Pero, xa. pero evidente, pero Manel Rise. A ver, é que nestos casos podemos tomarlo a coña. Isto é unha amenaza. En plan, está de broma, pero é que Joselito estaba moi pesado últimamente con concursar. A ver. O sea, imaginadevos que vai en serio e fai unha locura, porque é que estaba moi vehemente. Eu estou alucinada. Que se lle ocurre isto, tío? Solamente porque quere vir á final de Xuntos Quero Ser Artista. A ver, o No. domingo pasado estivo perseguíndote dende o comezo do programa, Pili. sei, pero é que xa... Hai un detalle que dixo A ver. que quería actuar diante de Pili Pampín. Home, que está enamorado de Pili. Joselito está y lo... Ti Estarías disposta a aguantar a actuación? No, ao contrario, estaría disposta que... sabedes que hai un jefe aí arriba que recibo órdenes, que é o comité, e terei que falar co comité. Pois mira, boa idea, Pili. Chamo o comité, porque, a ver, digoche unha cousa, sobre as nosas conciencias non pode ir que faga unha locura, non? Vos que pensades? É que a cousa pode porse seria. Ti chama. Bueno, xa vai que cortaran os cataplis, pero bueno. Pero vou Ti falar chama, co Pili, comité chama, mellor que... porque... Despois madre as culpas levo a seu. Non, chama, a ver. Hola, boa tarde. Pois claro, é que aquí hai un secuestro así un pouco raro, que si Joselito non actúa na final, comité, pois que nos vai a facer os programas que quedan, porque a final xa é o 8 de setiembre. Hasta lá vai nos facer os programas todos imposibles. Isto hai que solucionarlo como sea. No, xa sei que non participou, comité, eso xa sabemos. Tanto Tania como a Rubén como eu sabemos que non participou. Pero eu quero falar isto con vostede moi seriamente, porque xa lle digo, hasta 8 de setiembre ainda faltan bastantes domingos e pode ser isto terrible, terrible, terrible. A ver, un momento, comité. Millor que o escoite todo o mundo, así eu quítome do camiño, vale? Rocío, Ai, a vai ver. falar o comité, voulle poñer aquí o micro A ver. para que o oiades todos, a ver, Claro. a ver que decide. Dadas as circunstancias, non me queda outro remedio que autorizar a participación de Joselito na final de Xuntos Quero Ser Artista. Iso sí, a cambio da liberación de Renato. Claro, sensato. Normal, Claro, normal. sensato. Pois nada, moi ben. Estive chatinado, comité, as cousas como son. Este home cando está atinado, está atinado. No, sí, eu así limpio máis culpas porque despois botan máis culpas a mí. No, porque claro, a ver, entendo, querido Joselito, que estarás vendo o programa. Son as 6:03 da tarde. A ver se temos sinais de vida do secuestrador, se despois de escoitar o comité, xa sabendo que vas a actuar na final, liberas a Renato, que madre mía, pobre pai, o que facedes os pais, polos fillos, madre mía, bueno. En un espello da habitación flotaba unha mociña en camisón. En vez de preocuparse de xogar, dáballe somente por soñar. Ese neno nas nubes era eu e pensaba con toda a razón que hai dos clases de xente nada máis, os artistas e todos os demais. Xuntos quero ser artista, xuntos o protagonista. Con beles farrapos, con grandes entrapos de estrella solista que fai suspirar. Xuntos quero ser famoso, os xuntos ser o máis fermoso. Firma talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Por favor, compréndeme, quero ser artista. Bravo, noso xurado de Xuntos Quero Ser Artista.
Xa estamos preparados, 5 e 6 minutos da tarde para arrancar, como nos gustan estos días neste programa, a semifinal. Como sucedeu o pasado domingo nesa primeira semifinal que tivemos, imos de novo a sortear a orde na que van a concursar os nosos aspirantes. Esa será o azar o que decida quen actúa en primeiro, en segundo e en derradeiro lugar, que xa sabedes que en días como hoxe esa cuestión non é baladí porque sempre pode por un pouco nervioso ver o nivel que teñen o resto de aspirantes. Se vos parecemos a lembrar como está ahora mesmo o plantel de cara a esta final que terá lugar o próximo 8 de setembro. A semana pasada pasaban a final Arrancadeira e Betsy. Agora mesmo, non sei se o podemos ensinar aquí, compañeiros, cales son os concursantes que teñen ensaios. Vedes asegurada a súa plaza nesta final do 8 de setembro á espera deses dous concursantes que hoxe pasarán. Vemos moitísimo nivel aí. Tania, Rubén, Pili, xurado de xuntos, escollestes aí a xente moi boa, Menuda final nos espera, tamén vos lo digo. Pois a verdade é que sí. Final. Grandes voces. É máis difícil hoxe, porque solamente quedan 2 plazas, hai que pensalo ben, chicos. Sí. Pois sí, a competencia ademais vai a ser dura, así que vos parece se dou paso aquí no plató de xuntos a nosa madriña da semifinal, a gañadora da primeira tempada de Xuntos Quero Ser Artista, e que hoxe vai ser a nosa man inocente, Belén. Moitas grazas, querida Belén. Sempre un gustazo terte aquí. E máis nestos días no que ti sabes ben o que pode estar pasando por a cabeciña deses concursantes que están aí agardando escoitar o seu nome, que está aquí agochado nestas bolas laranxas, non? Así es. Deben estar todos como estiven eu, cos nervios, vamos, salindo hasta por... Expectantes, pero logo, pois mira como a ti, isto pode ser o comezo pois dunha carreira de éxito, oxalá. Así que 6 e 8 minutos da tarde, comezamos, se che parece, Belén, o sorteo da orde dos concursantes. 5 bolas laranxas temos aquí. 5 boliñas. Que irá abrindo a nosa querida Belén. A ver, quen é o primeiro en concursar? Vamos alá. Que nervios. Misael será o noso primeiro concursante. Bueno, unha das voces, sí, aplaudide, unha das mellores voces que pasaron por este concurso. Ten 55 anos. Vivimos con él un momento emocionantísimo porque se bateu en duelo coa súa filla, pero foi él finalmente o escollido para pasar hoxe a esta semifinal. Adícase profesionalmente a cantar e chegou a cantar incluso diante do Papa Juan Pablo II. El será o primeiro concursante en participar. Imos co segundo. Veña, imos alá. Madre mía. Xa está, sí. Veña, porque eu poñome nerviosa tamén, Non, é que estos días notas aquí no plató unha emoción especial. Que non estén nerviosos, que estén con ganas, con moitísimas ganas, que eso é o que hai que ter. E disfrutalo. Disfrutalo, verdad? Que importante iso, Belén. Disfrutalo. Erika. Bueno, Erika, unha muller con esa sonrisa que enamora, ten unha voz fermosísima, levanos a música tradicional nas venas, di que, bueno, pues ese amor por a nosa música venlle de herdanza paterna, natural de Santiago, mudouse a Redondela por amor. E hoxe, pois, imos a disfrutala de novo no noso programa. Bueno, continuamos. Imos. Bueno, que dous concursantes. É o que queda, é o que queda. Non digo dous primeiros. Está aí o noso xurado tomando notas, non me extraña. Porque abrir bolas non é o meu, Non, bueno, tú tranquila, temos tempo, aquí estamos como en familia, verdad, señores? Vamos a ver. Encantados. A ver. Rafa. Bueno, o noso gran imitador, home capaz de porse na pel de artistas como Vicente Fernández ou o seu tocallos Rafael, que será o que nos volva a imitar hoxe. Natural de Venezuela, levas a moitos anos vivindo aquí no país e seguro que nos deixa de novo coa boca aberta. Madre mía, que concursantes temos hoxe. Dous. Ai, e quedan dous.
Pues nada, imos alá. Vamos a ver. Ai, ai, ai. Vamos a ver. Aquí, Como ves a por cousiña, ejemplo. Pili? Uf. Está dicindo, madre mía. A ver, que se me resiste. Pero que nos gusta nosos días así con moito nivel e moita emoción no que non sabes quen pode Home, son pasar semifinais. ou que non, claro que son semifinais, efectivamente. Uy, que non se me abre. Tíralle. Apreto. Chocolate xa tías a ver. É que o noso equipo apreta e forte. Sabes, digo que aquí Moi lo queda importante- tire, Bueno, a mí se me das a mí, que eu sei que teño un pulso para facer panteiretas. Se non A ver. pedimoslle a Santi, A o noso Rubén, mira, regidor, que Rubén, un que home... ven. Non es que esté Que fuerte, Rubén. pero a ver, vamos a intentar ver. axudarla. A ver. Esto é puro directo. Ay, señores, mira, xa está. esto te hermaña, Gracias, Rubén. Ahí medio estamos. feito Belén tamén. Qué grande, Rubén. Veña. E a cuarta bola. Dalia Moon. A nosa cantante de Vigo, 25 anos. Unha muller así, tímida, de poucas palabras, pero quedas que se transforma, que son cantamamín, cando chega ao escenario. Ten unha voz fermosísima e outra seria candidata, Belén, a colarse aí na final de Xuntos Quero Ser Artista. Queda unha boliña, Queda unha boliña, que imos a abrir. e pa que se vexa. Exacto, que non hai trampa aquí. Mira, xa collín o truco de Rubén, Xa está, non, aquí é que Rubén xa ten práctica, xa van varias Mira. finais. Xulia. A rapaza que nos quedaba aí nese sofá no que temos a súa padín. Xulia, unha rapaza polifacética que canta, que baila, que escribe e que, bueno, se seguro que nos vai deixar de novo coa boca aberta, coa súa elegancia sobre o escenario. Bueno, xa temos preparado no plató de Xuntos, estamos a todos aquí expectantes, desexando disfrutar de Misael. Dejaré mi tierra por ti, dejaré mis campos y me iré lejos de aquí. Cruzaré llorando el jardín y con tus recuerdos partiré lejos de aquí. De día viviré pensando en tu sonrisa, de noche las estrellas me acompañarán. Serás como una luz que alumbra mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir, un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje. Las penas pesaré en el corazón. Más allá del mar habrá un lugar donde el sol cada mañana brille más. Forjarán mi destino las piedras del camino. Lo que nos es querido siempre queda atrás. Qué bonito, Misael, como estás? Benvido de novo. Gracias. Vente conmigo máis aquí ao centro. Que tal de sensacións aquí segundo día sobre o plató, ven? Sí, siempre pega el plató, pega la gente, pero bueno, se hace lo que se puede. A ver que lle pareceu a túa actuación o xurado, pero antes teño que preguntarche que facemos coas caixas que de novo teñen protagonismo un día como a hoxe. Non collemos caixiña. Sabe, mira como non, xa sabedes que temos as nosas caixas que poden os nosos concursantes libremente coller se queren e teñen aí esos puntiños positivos, negativos que poden cambiar a decisión do xurado, pero Misael prefire, Pili, quedarse coas vosas puntuacións. Bueno, pareceme estupendo, cada un é libre de coller ou non coller a caixa. Misael, xa cho dixemos o primer día, eu tamén que tes unha tonalidade vocal maravillosa. Quizá para ser unha semi houbera arriesgado con outro tipo de temas sendo como eres ti a túa forma de cantar, pero bueno, non estuvo nada mal. A ver que pasa.
Pois a min gustoume moito. Ti decías no vídeo que esta tarde querías florecer. A verdade que me encantou. Tes moitísima personalidade cantando, moitísima elegancia, os xiros vocais que fas. Estou seguro que a túa filla hoxe estará... non veo contigo, non? Está na casa. Seguro que está na casa véndote para seguir os teus pasos e super orgullosa. A min encántame escoitarte, noraboa. Bueno, pois, ti estás de acordo, Rubén? Moi de acordo con elas. De feito non vou decir nada. De acordo cas dúas. Bueno, pois eso tamén é boa sinal pola túa parte. Pois, Misael, boa valoración do xurado. Creo que hai alguén agardando por ti no backstage, como sempre. Así que, nada, imos a ver ese reencontro con Rocío Padín. Moitas grazas por deleitarnos de novo coa túa voz. Un aplauso para Misael. Preparada xa no plató de Xuntos. Moita sorte, Erika. De fiar, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Unha volta polo medio, outra polo arredor, así fai o que ven baila, así fai o bailador. Ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Muiñeira ribeirana, ao tocar da muiñeira, toco cho de mala gana. Bravísima, benvida, como estás? Moi ben. Ai, moi a gusto. Que gusto ver a esta muller sempre con esa sonrisa. Bueno, a ver que che dio xurado da túa actuación, pero xa sabes que che vou preguntar que facemos coa caixiña, se acollemos ou non. A última vez resultou bastante mala. Ah, sí, non lembro. Foiche mala. Restáronme 2 puntos. Ah, amiga. Pero creo que esta vez vou a ter sorte porque teño as miñas fillas aí atrás. Ai, que ben. Así que colles caixiña? Sí, eu vou arriscar. E vou a coller a que pon love, amor. Oh, pois veña, a por ela, claro que sí. Claro que, a ver, o das caixas, cando un ten unha mala experiencia, pois eu entendo que logo un diga, madre mía. Bueno, genial, xa está aquí Erika coa súa caixiña. Pili, que che pareceu? Ben, Erika, como decía Rocío, esa sonrisa caracterízate un montón, eres moi alegre. Menudos agudos nos trouxeches hoxe co tema, madre mía, moi ben afinadiños. Eu busco escoitarte, porque toca a pandereta con esa alegría, con ese sentimento. A mí encantoume, estuvo genial, Erika, parabéns. Moitas grazas. Rubén. Erika, notase que están as túas fillas porque hoxe notase que saes con unha forza un pouquiño especial. Mira, creo que eres moi valente porque estamos acostumbrados a ver como saen un grupo de pandereteiras e ti estás a facelo soa, a túa voz, a túa pandeireta, e teño que dicir que con unha precisión tanto vocal como de instrumento perfectísima. Logo Pili dicía o da sonrisa, é certo, tes a túa sonrisa permanente que fai que ademais proyectes moitísimo mellor. Moitísimas felicidades. Tania? Non podo estar máis de acordo cos meus compañeros. Bueno. Noraboa. Pois de novo metiches to xurado e a todos nos no peto. Tes aí as nenas que estaban aí con Padín disfrutando da tua actuación, así que estamos desexando ver ese reencontro con elas. Un aplauso moi forte para Erika. Xa temos a Rafa preparado e caracterizado no plató de Xuntos para meterse na pel de Rafael. Escándalo, es un escándalo, escándalo, es un escándalo,
siempre la misma rutina, nos vemos por las esquinas, evitando el que dirán. Mi cuerpo no se acostumbra a este amor entre penumbras que es más fuerte que un volcán. Escondidos de la luna, no se puede continuar. Por desgracia o por fortuna, no te dejaré de amar. Escándalo, es un escándalo. Escándalo, es un escándalo. Escándalo, es un escándalo. Escándalo, es un escándalo. Gracias. Bravísimo, Rafa, qué temazo de Rafael, ¿cómo estás? Recuperando aí o alento, non me extraña que vaya derroche aí de enerxía en un minuto e medio que tendes de actuación. Bueno, a ver que lle pareceu aí o xurado, pero teño que preguntarche que facemos coa caixa. Collemos, non collemos? Collemos. Collemos, veña, pois vai Rafa por unha caixiña da sorte. Agardamos que nos dean hoxe só alegrías, por favor, que non queremos logo disgustos no veredicto. Vale, xa ten Rafa a súa caixiña. Bueno, Pili, que che pareceu? Rafa, viñen xa por todas na semi. Empezaches con Pégate o micro, porfa. Empezaches con moita alegría, moito ímpeto. Eu penso que estuvo bastante ben. Yo creo que son los nervios, pero bueno, bien. No, ben. Eu penso que melloraches os puntillos comparado a primeira actuación. Parabéns. Vale. Eu non teño moito que dicirche, Rafa, porque me encantou, porque me pasei pipa na túa interpretación, na túa actuación, e porque te vin genial, noraboa. Gracias, Tania. Escándalo es ti, Rafa, o escándalo es ti solamente aquí encima do escenario dando todo. Mira, si dependera do público, eu creo que tiñas a concurso gañado, Pues porque agradezco, de estaba verdad. tarde Fenomenal. entregadísima. Público maravilloso. É verdad. É verdad, unha pasada estos concursantes que conseguides pornos a todos en pé. Estaba tamén alguén bailando con Rocío Padín aí detrás do escenario. Quen é? A miña parella. A túa parella, pois veña, ide a reunirte con ela. Un aplauso moi forte para Rafa. Pero ela xa está preparadísima no escenario, desexando escoitar a Talía Moon. Me perdí buscando ese lugar, todo por tratar de demostrar. Olvidé que sin tu amor no valgo nada. Y tomé una vuelta equivocada. Me quedé sin movimiento, sin saber por dónde regresar, llena de remordimientos, dejándote detrás, fingir ser alguien más y llorar, no sirve de nada que te perdí, te quiero recuperar. Ven, sálvame, despiértame, rescátame del sufrimiento. Oh no. Tengo la esperanza que el dolor cambie y se transforme en tu perdón. Navegar en un mar sin fantasmas. Muchas gracias. Talía Moon, que placer terte de novo aquí no Plato de Xuntos. Benvida, como estás? Muy bien. Ben, despois aí de cantar, dese derroche de voz. Bueno, a ver que opina o xurado. Que facemos coa caixa? Pues yo soy máis indecisa que yo que sei, a ver. É que, claro, es difícil.
que difícil, porque claro, é que hai moito en xogo. Podenos ir genial ou non. Claro. Ay, no sé. Bueno, me voy a lanzar. Veña, moi ben, así me gusta. Hai concursantes que veñen a xogar, que veñen a divertirse, a pasalo ben, que eso tamén pois nos gusta moito aquí en Xuntos, porque isto logo nos dá veredictos pois moi emocionantes, claro que sí. Perfecto, Talía xa te a súa caixa. Pili, que che pareceu? Talía, trouxeches un tema para unha semifinal super complicado de cantar, pero para o meu gusto estuvo perfecto, moi afinado, neses graves, neses agudos, estuvo impecable. Parabéns, Talía. Talía, ten razón, Pili, é super complicado este tema e cando empezaste a cantar estaba sorprendidísima porque tes unos graves que son moi complicados e eran totalmente afinados, perfectos, con unha calidad vocal e unha dulzura increíble. Pero sí que é certo que cando despois empezaste a subir houve aí uns xiros que como que non me acabaron de convencer, tería que volver a escoitalos, como que me chocou algo, pero eso non quita, de verdade, o ben que fixeches. Noraboa, porque tes unha voz preciosa. Moi de acordo, Talía, estou moi de acordo con eles, estou contentísimo do que has hecho hoxe. E teño que dicir que non te considero cantante, te considero que contas, ti en vez de cantar, contas. Creo que as pequenas imperfeccións que has tido quedan totalmente justificadas coa verdade coa que cantas. Moitas felicidades. Pois, Talía, un aplauso moi forte para ti. Noraboa por esa pedazo actuación. Vémonos logo no veredicto. Estamos xa preparados para ver o contido desa cinta que ya mosábamos antes de irnos a publicidade. Chequeado, contido. Atención, Pili, Tania, Rubén, porque xa me están advertindo que ímonos a sorprender do contido. A ver, póñome no peor. Veña, va, dentro o vídeo. Que vos engañamos que estaba no teu medio, filho! Vem para aqui, Mélia! Tá bom, eu estou aqui no baño que já... Como tu vestiu o baixo? Você pode escutar o nome louco este? Okay. Não pode escutar, Mélia! Ah, é que me quedou um pouco de papel aqui atrás. Não te preocupes, bem, filho! Que vos enganhamos totalmente que estamos bem, não bem, filho! Aqui estava tudo planeado para que meu filho! Estava tudo planeado! Para que ele pode, por favor! Porque é uma broma! Participar, é uma broma! Não, meu filho! Estava tudo planeado. Passamos muito calor, hein? Assim que meu filho vai participar no final do programa. Ai, que isso é? Engañados! Un besillo, Billy. Te quiero. Manda carallo, É que de verdad, o peor é que eu, Pili, dinlle credibilidade a esa carta que me amusaches. Eu estaba a duras e armaduras, pero por iso chamei ao comité para ter as cousas en firme, porque estes dous... Son o demo, Pero que o peor é que ao final Joselito conseguiu o seu objetivo que o que tendes na final. Rocío, querer algo destes dous, ti tamén. Hombre, pois eu que non sei. esperaba outra cousa. A ver, lembro-vos que cando fixo o Camiño de Santiago, Renato rematou coa perna medio fatal. Tal, eu que sei. No, de verdad. Bueno, que so de Sodemo. A ver se o domingo que ven vindes por aquí e asustamos un pouco con tiñas. Ela quere seguir soñándonos, acompañando a neste soño. Un aplauso moi forte para Xulia. Fantástica, Xulia.
Benvida de novo, como estás, corazón? Moi ben. Guapísima. Bueno, agora nos contarás detalles dese vestido fermoso que traes. Ya. A ver que dio xurado da actuación. Bueno, teñoche que preguntar que facemos coa caixiña. Sí, coño. Collemos, veña, pois vai aí. Xulia, que tan elegante, como dicía Parada nese vídeo que recordamos, que parece que vai levitando por este plato. Que maravilla de rapaza. Bueno, xa trae a súa caixiña. Pili. Sí, Xulia, eres a elegancia personificada encima do escenario. Parece que voas como un lago cando está nun cisne maravilloso. Estuvo moi bonita a túa actuación, parabéns. Grazas. Ai, que gozada verte, de verdad, Xulia. Xa cando pasaches correndo, porque cando nombraron a orde, ibas correndo e hasta eras elegante correndo, que digo, pero como pode correr aí coas zapatillas? E cando estás bailando, entre que xa teres as pernas largas e despois te pos encima das puntas, de verdade, é unha gozada verte, noraboa. Espero que teñas un futuro moi prometedor, pase o que pase hoxe, porque a verdade é que o faz de maravilla. Estás guapísima, por certo. Moitas grazas. Tamén fixeime uno que dixo Tania, que entraches aí super en posición. Es que eu creo que eres tan profesional que tes actitudes xa adquiridas no día a día da túa vida. Has hecho un traballo espectacular. Felicidades. Grazas. La compostura está perfecta sempre. Está en posición. Bueno, ti estás contenta? Sí, moito. Sí? Bueno, pois queda nada para o veredicto. Non sei se tes alguén agardándote aí detrás do escenario. Sí, a miña amiga e a miña familia. Oh, pois desexando ver este reencontro. Un aplauso para Xulia. Hoxe están en xogo entre estos 5 pedazos de concursantes os 2 últimos boletos, 2 únicos boletos para a final que están en xogo entre estos 5 talentos, Pili, tan diferentes. Volvemos ao que decimos moitas veces, tendes que escoller entre disciplinas moi distintas. Estuvo moi complicado porque, bueno, están na semi por algo, porque na súa participación da primeira vez foron os millores. Estades aquí, o que pasa que para nós tamén é un marrón elixir a 2, porque os 5 nos encantastes. Pero bueno, como tende as caixas, pois vámonos deixar a ver a sorte das caixas. Nós puntuamos o mellor posible e que sexa o que Deus queira. Estou vendo aquí que Misael foi o único que rexeitou coller unha caixiña. Xusto é o primeiro por lo que vos vou pedir que comecemos, non? Ese veredicto, sorte a todos. Todos sodes, vamos, sustos, concursantes, finalistas, pero somente podemos escoller a 2. Tania. Sí, vou a recalcar que para os 3 non, pero a verdade é que é super difícil hoxe dar unha puntuación, porque a min gustaríame de verdade, de corazón, que pasara de sus 5. Encantáronme as vosas actuacións. É raro porque sempre ao mellor nalgún concursante esti, bueno, pois isto un pouco menos, isto un pouco máis. Non, hoxe é que me encantaste esos 5, pero solamente poden pasar 2. Misael, ti eres brillante sempre, aínda que o mellor o tema de hoxe a min pois non me acabou de conquistar moito, pero conquistaches-me ti coa túa voz e iso é o máis importante, a túa elegancia, o teu saber estar. E xa che digo, é que me encanta moitísimo como cantas e non che podo dar menos nota que un 9. 9, empezamos fortes, Rubén. Misael, es que temos diante, chicos, chicas, a un verdadeiro profesional. Sí. Creo que sería moi complicado ver que faz aquí algunha desfeita, porque coa experiencia que tes, eu creo que vas a facer todo maravilloso. É un disfrute e a mí, se pasas e chegas a final, gustaríame moitísimo que a túa filla, por lo menos, veña te acompañe. Logo veremos se facemos aí algún lío e cantades xuntos, pero ten que vir, rapaza, vale, mira. 9 puntiños. 9 puntos, Pili. Misael, como dixo Tania, a min restoume un punto a proposta que trouxeches hoxe pa unha semi, soubo-me pouco, esperaba un pelín máis de ti. Na primeira actuación, cando viñeches, para min estuvo maravillosamente ben. Eu si faltoume algo de chicha, por eso che vou arrastrar un punto, pero estuvo genial. Eu vou che dar 8 puntos esta tarde. 8 puntos de Pili, que fan un total de 26. Eu quero preguntarte, Misael, porque xa que fixeron mención ao tema varias veces, por que Nino Bravo hoxe? Hubo un problema con los temas. Yo envié Nino Bravo y envié Delilah de Tom Jones.
Y cuando pedí a producción el tema me dijeron que solo estaba el de Nino Bravo. Ah. Yo no escogí ese tema. Bueno, pero a ver. Muy bien, Bueno, a ver, aquí verdad de que Delilah, ¿qué canción, perdón? Que De es Tom Jones. Ah, vale. Bueno. Y tiene más fuerza, termina mejor. Xa, bueno, estives moi ben, aquí pues, cosas que pasan. cosas que pasan, efectivamente. Bueno, imos coa nosa seguinte concursante, Erika, que la cita en Caixiña. Bueno, a ver que di o noso xurado da súa actuación. Tania. Ai, Erika, é un gustazo escoitarte, de verdade. Antes, na valoración, Pili mencionaba os agudos que fixeches. Verdad que tes unha voz tan limpia e tan bonita que é un gustazo poder escoitarte, sobre todo, pois eso, escoitar cancións tradicionais nunha voz tan bonita como a túa. E acompañada a pandeireta. E cuidando este último detalle, porque eu creo que levabas os zapatos combinados ca pandeireta a propósito. Pode ser ou foi casualidade? Este look é todo a propósito. Si é que é unha profesional por algo. Un 8 esta tarde. 8 puntazos. Lucazo, ademais, Erika, guapísima co dengue, combinado con unha falda totalmente de calle. E gústame moito esas combinacións que estáis facendo todos os concursantes de Tradi, que combinades un pouquiño a roupa. Dicías antes no vídeo que a túa vocación é herdanza do teu pai. Tes 2 fillas. Espero, por favor, que as túas fillas sigan os teus pasos, porque teñen a mellor referente que poden tener na casa. A siguen? Sí. Sí? Sí. Ai, encántame. E ademais é verdade que no casting cantara, non? Exactamente, no casting. Díxome Pile, é verdade, é certo. Pois mira, eu creo que vou a dar a nota que máis sinto e que teño ganas de dar. 10 puntos. Un 10! O primeiro 10 da tarde de Rubén. Pili. Erika, creo que foches a alegría hoxe do concurso. Esa sonrisa caracterízate un montón e cantando, pois encantoume esa afinación con eses agudos. Tan ben preparadiño tiñas, que che vou decir do estilismo, que está espectacular. Merecesme esta tarde un 8. Un 8 de Pili, que fai un total de 26 puntos, a falta de saber que temos nesa caixa. A ver, ponlo, ten que ir todo ben, porque agora mesmo, ademais, é que se dá a circunstancia de que temos un empate agora mesmo entre Misael e Erika. E na caixa temos un máis 3! Pois mira, dereche suerte as túas fillas. 29 puntos. Sabía o que me iban a dar sorte as miñas cativas. Oh, qué bonito que teño os pelos de punta, Qué pasada, qué bonito. Bueno, pois as caixas, pois é que o que digo eu, ás veces saen as cousas ben, ás veces regular, pero bueno, hai que arriscar. Querido Rafael, xa estamos aquí preparados, Pili, para escoitar as vosas puntuacións. Tania. Rafael, gustoume moitísimo a túa actuación, de verdade. Desde o minuto 1, puxeches o escenario, o sea, puxeches o público así como moi alegre, tamén o xurado, eu paseino moi ben na túa actuación. Imítalo moi ben. Teño que dicir que Rafael non é moito do santo da miña devoción, pero ti gustáchesme moito. Non ten nada que ver o artista co imitador, así que esta tarde, noraboa, vouche dar un 7. 7 puntiños. Rafa, non sei como faz, parece que tes unha persoa diferente dentro de ti. Sempre teño moitísima curiosidade como é o proceso que facedes na casa para preparar estas voces. Sí, bueno, nada, en la ducha a veces canto y a veces en el salón. Pero unha consulta, ti te grabas e logo escoitas a ver se a voz se parece, xa directamente sai así ou como faz? Sí, practicando poco a poco se consigue. Moitas horas, é cousa de moitas horas. Estou dudoso coa nota, non sei que facer. A ver a túa cara. Veña, a ver, vou a buscar por aquí. Abro, estou de acordo por onde abro. 7 puntos. Ben, Rafa, esta tarde. 7 puntos para Rafa, o noso imitador de Rafael, o que fai un total de... Ainda falto eu. Ah, falta Pili, perdón. Perdón, teño aquí o... Perdón, presidenta. Eu teño que decir que eu adoro a Rafael, pareceme unha artista como a copa dun pino, os seus directos son espectaculares, e para ser honesta,
Faltoume algo, Rafa, faltoume algo... Non estuvo mal, estuvo correcta a actuación, pero, como digo, estamos moi exixentes porque é unha semifinal, unha semifinal viría por toda, racharía capana, salira o que salira. E simplemente esta tarde che podo dar 7 puntos, sinto moitísimo. Gracias. Bueno, 21 puntos para Rafa, non está mal. Pero Rafa pode ter un as na manga, porque nesa caixa pode haber de todo. Incluso un pase directo para final, por si aquí encabeza de repente. Agora mismo temos a Erika en primeiro lugar e a Misael. E dentro desa caixa temos un... máis 4, 25 puntos. Madre mía, como están osas caixas. Eso significa que está agora mesmo... A ver, sí, compañeiros, axudádeme. Agora mesmo, pero por orden, Misael ten agora mesmo 26 puntos, Erika 29 puntos e Rafa 25. É dicir, agora mesmo serían finalistas Erika e Rafa. Erika e Misael. Madre mía, e quédanos todavía 2 valoracións. A de Talía e a de Xulia. Esto está moi emocionante. Como me gustan a mí estos días. Mírame aí, Talía, con cariña aí de nervios. Tania. Que difícil é hoxe, de verdade. Moito. Hoxe é moi difícil. Talía, fixéchelo moi ben, como a anterior vez. Escolleche unha canción preciosa, tes unha voz maravillosa e dá igual o que pase hoxe porque teu paso por aquí, por Xuntos Quero Ser Artista, foi brillante, de verdade que sí. De verdade que de corazón gustaríame volver a verte actuar, gustaríame volverte a escoitar. Eu esta tarde vou dar un 8. Bravo, muchas gracias. Un 8, Rubén. Talía, como dicía outra Talía, arrasando e pola vida cosechando, como o has feito esta tarde. Sí, señora. Mira, como decía Pili, a elección da canción era super complicada. Creo que no transcurso da canción, desde o principio ata o final, había diferentes recursos vocales. Voz aireada, voz con peso, agudos e graves, diferentes formas que había que facer que todo encaixara e quedara homogéneo, que non hubiera eses cambios feos que a veces quedan cando cambiamos dun registro a outro. Es unha valente. Antes tamén dicen que contas historia, que cantas, pero contas. Creo que tes que tirar por aí, porque é algo que se te dá demasiado ben e desa maneira faz que o público conecte moitísimo mellor contigo, vale? Esta tarde tes 9 puntos. 9 puntos. Encántame, Rubén, porque a estas alturas da tempada tes aos números que vais a ir voando algún. Todo, caíse. Igual quería pero no. Madre mía. Estoy contenta igual, ¿eh? Sí. Pili. Bueno, está unha chamada para dirección por si nos queres cambiar unhas tablets. Mais ben producción. Hai que falar co comité porque isto de verdad descoyúntasenos co calor os números, xa non pode ser. Dalía, como lle decía Rafa, ti sí arriesgaches desta semifinal. Trouxeches un tema moi complicado que o traes moi ben preparado, moi ben colocado a voz, pois pode ser ou unha maravilla total ou un desastre total. A min gustoume moitísimo, estuvo moi correcto, pero eu esta tarde teño que dar 8 puntos, vale? 8 puntos, non está mal, moi ben. 24 puntos. E a ver, eu quero preguntarche, que pálpito, 25, disculpade, que pálpito tes coa caixiña esta que tes aquí de Amorodos? Que vai ir ben a cousa ou non? Una ratita que está por ahí atrás me dijo, más 5 puntos, más 5 puntos. Ah, sí, ¿crees que vaya a haber un más 5 ahí? No lo sabe, no lo sé. E se houvese un máis 5, que pasaría? Buf, claro, está me dicindo, estaba desvendo aí na casa as puntuacións, que te porías en cabeza. Bueno, pois non sei esa ratiña que faz mención, se ten moito poder adivinatorio ou non. Imos a invocalo e a ver que temos nesa caixa. Bueno, non pasa nada. 23 puntos. Co ben que iba a cousa, Pili? Bueno, es una experiencia para disfrutarla. ¿Estás contenta? Sí.
Y volver a veros otra vez es una maravilla. Igualmente. Ti tamén, Talía, un placer. Bueno, Talía que se queda agora mesmo, vexo, con 23 puntos. Non se moveu de momento demasiada cousa. Misael ten agora mesmo 26 puntos. Erika, 29, está en cabeza. Erika. Rafa ten 25 puntos. E Talía, 23. Agora mesmo, a espera de coñecer a puntuación de Xulia, os dous finalistas desta derradeira semifinal serían Misael e Erika, vale? Pero a ver que pasa con Xulia, que fixo unha actuación destas formidables e que xa outra vez se levou unha moi boa puntuación do xurado. Tania. Pois ti acabalo de decir, Rocío, fixo unha actuación formidable como sempre, ela está sempre impecable, perfecta. Noraboa, de verdad, Xulia, podes estar moi orgullosa polo teu paso por aquí, porque sempre estás como un pincel, guapa e ademais falo genial. Gracias. Eu vouche dar esta tarde un 8. 8 puntos. Xulia, xa o sabemos, es unha profesional, bailas increíble, pero quero que te quedes coa nota que vou a por esta tarde aquí na libreta. Creo que o vas a entender porque estás acostumada a, como digo, a unha boa disciplina de baile. Eu quero que sigas traballando. Quero que esta nota vai facer que lle deas moito máis duro, vale? 7 puntiños. 7 puntos, Pili. Xulia, cando eu che escollín no casting en Pontevedra, só había que ver cando estabas bailando ali encima daquelas pedras, a toda a xente que se paraba e quedaba alucinada contigo. Por eso estás en xuntos. A túa actuación elegantísima, guapísima, pero esta tarde tenho que dar un 8 tamén. Bueno, Gracias. un 8 non está nada mal, 23 puntos. Ai, son puntuacións de semifinal. Isto está a un nivel altísimo, pero como dicía eu, temos aí esa caixa que pode agochar un as da manga. Lembro que temos un pase directo agochado nunha das caixas. Mais 2, 25 puntos. Madre mía, véñome para aquí, porque agora mesmo temos un empate con Rafa. Eso significa, está desvendo na casa as puntuacións, estou emocionada. Temos os dous últimos finalistas do noso concurso, Erika e Misael. Noraboa. Moitísimas grazas a todos por participar. Grazas a todos vostedes por estar aí. Ata domingo que ven. Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida, que hay que darle gracias siempre como a la vida. A ver, a gente en la casa. A la vida. O cantamos. A la vida. Oye, abre tus ojos, mira.